Por terceiro ano consecutivo, o Concello da Pobra volve conmemorar o Día da Poesía. Será este venres 20 cun recital no que intervirán 4 poetas e a actuación da soprano Esperanza Mara. Sempre solemos traer poetas da nosa zona. Primeiro sempre pensamos tamén que ten que haber alguén do propio Concello. Este ano temos dúas rapazas da Pobra que nos fai moita ilusión, que é Andi da Fonte e Sara Dieste. E tamén temos a unha rapaza de Ribeira, Melina Parada, e temos un rapaz que ven de un pouquiño máis lonxe, que ven de Lugo, que é Jonathan Jorge Guille. E tamén vamos a ter a participación, como os anos anteriores, de Esperanza Mara, non? Con esa voz que ten ela, con esa posta en escena, porque ela tamén se traballa ese día e o prepara para cada escritor e escritora. A xornada rematará cunha sesión de micro aberto para que o público asistente poida subir a recitar uns versos. E logo tamén outra parte moi importante da actividade é o micro aberto, porque ao final todos estes anos que o fixemos animouse moitísimo a xente, participou, saliron a ler poesías e quedou un acto realmente pois moi bonito. Entonces nos nada, darlles gracias a Marta, porque ela tamén é unha parte moi importante nesta actividade, ela busca os poetas e as poetas, entón eu quero agradecer que este aquí comigo, tamén presentando, porque esta actividade tamén é unha actividade dela, e invitar a veciñanza a que se achegue ao auditorio da biblioteca o viernes ás 8 da tarde. Dende a Concellería de Cultura agardan repetir o éxito de público das súas edicións anteriores, nas que o auditorio quedou pequeno para acoller o gran número de asistentes, con especial presenza da mocidade.